Vila García volve a sufrir un novo roubo. Nesta ocasión o negocio afectado foi a reloxería Jiménez, situada nas galerías do casino. Os feitos ocorreron na madrugada do martes ao mércores. Despois de varios intentos, o ladrón entrou ao local tras romper a porta coa tapa dunha boca de rego. Antes, intentounos sen éxito cunha barra de aluminio que finalmente deixou abandonada aos pés do local. Despois de intentalo sen éxito nos escaparates, o ladrón, ou o suposto ladrón, conseguiron romper a parte superior do cristal blindado desta porta de entrada. Dende o local sospeitan que o detido non estaba só, xa que ben difícil que accedese ao interior da reloxería por un buraco situado a máis dun metro do chan, se fixese co botín e escapase sen ningún tipo de axuda. O delincuente entrou no establecemento directo por un dos mostradores, o cal baleirou por completo. A continuación colleu os cartos da caixa registradora e antes de abandonar o local revolveu máis caixóns buscando máis obxectos de valor que poder levar. A propietaria do negocio asegura que perpetrou o roubo en menos de 10 minutos, xa que a alarma sonou a 6:20 e a policía chegou ao lugar a 6:10 sen atopar a ninguén no local. Ao parecer, o ladrón escolleu a xollería Jiménez tras un intento fallido en Opticalia. Este é o sétimo roubo que sofre este establecemento nos últimos anos. Ademais, é o terceiro que se dá na vila no último mes. Hai uns días, un grupo de atracadores entrou nunha casa en Renza e hai 3 semanas foi a tenda de moda Orza a que sufriu un roubo nunhas condicións similares a deste suceso.